a concellera de Deportes, a Mayel, se tiña constancia do que estaba sucedendo no campo. Entón, aí foi cando se empezou a falar do tema do campo aquí neste salón de plenos, que xa fai un ano. E creo que un ano é suficiente para poder petar en todas as administracións públicas, emendar presupostos da Xunta, como emendamos dentro do BNG, que fixemos unha proposta de emenda nos presupostos da Xunta para conseguir financiamento coa Consellería de Deportes para o campo de fútbol, e ustedes votaron en contra no Parlamento Galego a esa emenda nos presupostos. Despois, eu quería saber se o Partido Socialista acepta a emenda da subvención nominativa, porque eu creo que é a solución que temos para o campo, e hai crédito. Falei onte ca Diputación, falei hoxe ca Diputación, e dixendo que existía esa liña de crédito para as subvencións nominativas, entón creo que pode ser unha realidade. Para que eso que non ten que solicitar ao Concello. Claro, pero se é un acordo, se hoxe teñes aquí que o Concello de Lousame solicite o LUNS unha subvención nominativa ao campo de fútbol, para o campo de fútbol de Canetán, se sale aprobado isto na hoxe, o LUNS do Concello terá que pedir. Entón, hai crédito aí para as subvencións nominativas, e creo que é unha oportunidade perdida, porque estamos falando, como ben sabemos, de futuribles sobre o préstamo que acaba de recibirse a señora alcaldesa, e que temos agora en riba da mesa, aquí temos a oportunidade de conseguir o financiamento, pois vamos a por ele. Mire, antes de nada, eu quero deixar, como digo, vostedes non se pode ni mentir, ni desinformar así. Entón, eu, como xa fui moitas veces a Diputación, coñecí moitas nominativas, xa o contei en pleno, xa o contei en comisión informativa, é constatable, podo dicir unha vez funcionario que me recomendou ir a donde eu tuve que ir para encontrarlo. As nominativas se convocan todos os anos. Este ano, pois había xente que non quería apoiar, non vou a explicar por qué, porque senón é longo e non lles vai interesar a nadie, de que é o máis importante das nominativas. As nominativas non é que nos vamos a pedir, non temos ningún problema nisso, en pedir a nominativa. Pero non funciona así. Non funciona así. Estive na Diputación eu? Sí, señor. Co diputado do PSOE, que leva deportes? Sí, señor. E sei o que me dixo, sei o que me respondeu, e vostedes tamén, porque eu informei. O Concello de Lousame non pode renunciar a manter todos os servizos que ten. Co primeiro adicional que temos, non vai a nin a chegar a eso, aparte de sumarlle o que pasou este ano nos primeiros meses, nin chega. Nós tiñamos unha nominativa a principio da legislatura anterior, que non chegaba para o campo de fútbol nin de broma, chegaría para unha parte ben vida sería. Estaba eu na Diputación, como diputada, é dicir, eu non mandaba na Diputación, pero estaba ali, vía que pasaba unha, que pasaba outra, e non quería nombrar outros concellos, que os nombrei aquí moitas veces, que lle daban a oleiros, que se enorgullece, o proclama e o día en plenaria ten que costar, se poden conseguir a grabación, aparte se teñen contratos, pois mellor, na que se lle dá unha primeira nominativa de 1 millón de euros, é un pico, pero non me acordo o pico, e unha segunda nominativa de 1 millón de euros. Claro, a min eu ten que estar grabado o que dixe na comisión, porque foi unha comisión. Eu digo que alégrome por oleiros, pero que o Concello, que a Diputación existe para os concellos pequenos. Vale, existe para os concellos pequenos. E si a que pedíamos nós era de 170.000 euros, e ves pasar por diante de ti para un alcalde que está dicindo, que me logue con ele, pero non ten nada que ver, que está dicindo todos os plenos que teñen a maior renta per cápita, que teñen os mellores coches, os coches de alta gama de toda a provincia da Coruña, se atreva a decir, de Galicia, etc, etc, e aí van nominativas millonarias. E nos esperamos. Chaman, preguntan, non sale a nominativa, non sale. Empezo a chamar a funcionarios que coñezo do tempo que levo non na Diputación, que levo como alcaldesa, que intentas relacionarte con eles para moitas cousas diferentes administrativas, era o interventor, ahora xubilouse. E ele mirou, non atopaba, entón chamoume personalmente e dixeme: Teresa,
e chama ao despacho ao gabinete do presidente, eu busco porque aquí non está. Efectivamente, no mesmo momento, na mesma mañá, chamo. Non estaba aquí, iban de visita. Recolle Mercedes, bueno, unha secretaria, e que cando veña me chama. Chamaron. De repente, ai, perdón, apareceu, que estaba aquí traspapelado. 4 anos. 3 anos. Me parece... E aparte, ainda que o pedíramos o que facemos é retrasar a inversión. Por que? Porque non saben agora, ven o que tarda, non? As nominativas. Podría decirle que a obra se fixo aquí, desde cando está presentada, é aquí cerca do concello. Me parece que non adiantamos nada. Nada de nada. Que pedimos? Sí, a mí non me encantaba de pedira. E aparte a ver si así espabilan. Queremos ir á Diputación todos xuntos? Vamos, sin problema ningún. Non hai problema. Iso é así. Ahora, eu creo que o mellor é leválo ao IBUS, que o aproben, e porque o ano pasado non pudo ir. O saben perfectamente todos os que están no público e os que están na mesa. Porque o IBUS estaba aprobado. E unha vez que está aprobado non poden cambiar o proxecto. Porque a intervención da Consellería non lle permite. Intenteino, que o dixen aquí tamén, non foi posible. Entonces empecé a traballar de cara a vender a convocatoria. Esta convocatoria, se sale en xuño, podemos executala neste verán outono. Pero se non sale, se vamos a outra, non a imos ter. E tampouco a que se refería a gracias por ser en ese punto, fiel a verdade, de agrupar os dous adicionais. Xa estamos tirando del, porque xa chegou a resolución do que era, se xerou, e estamos tirando del, porque a subida é impresionante de todos os precios, o aglomerado que fixemos todos estes anos, que lles decía que non era tan desaropas, estaba programado para ir facendo en todas as carteras de tipo 3, as principais, e lo facendo pouco a pouco. Agora é imposible. A Diputación xa deixou de utilizar aglomerado. O saben os compañeros, porque estaban onte cando chamou, que é a que se encarga da nosa zona, non pode. Teñen que ir ao triple riego outra vez. Porque casi se triplica o precio do que costaba o ano pasado. E así todo. Así todo. A luz, 3/4 do mesmo. Menos mal que invertimos en aforro. E o que aforramos, pois vai na subida de precios. Pero é que se non tiña que ir a maiores da subida de precios. Vale? Entonces, eu creo que porque me podo equivocar, pero eu creo que estou facendo acertado. A decisión que se toma é esa. Proxecto e para a semana levarei para que o revise, un pago con todos, unha vez que, para ver se temos que corrixir algo, corriximos, e se non, xa quedar para cando saquen a convocatoria para todo Galicia, que sae a principios de xulio, máis ou menos. E a partir de aí, pois xa imos a saber. Hasta aí non hai outra posibilidade. Todas as demais son máis tarde que esta. Creo que temos que esgotar todas. E estou dicindo, a ver, podenme acusar do que queiran. De mentir, non, Eu tampouco. Pois estou dicindo a verdade. E hai que facer as contas ben reales. No presuposto están. Pode mirar. En contabilidade ahora mismo tamén. Porque cando chega a resolución, o primeiro que se fai é xerar ese crédito para poder utilizar. Chegou a resolución da Diputación e se empeza a tirar se fai fallo. Vamos a ver. E xa, pola miña parte, rematei por todo o Eu non minto tampouco. Bueno, non digo, pero digo, non, pero digo... Da maneira que falan insinúa. Non, é que eu dixo vostede en algún ámbito, entonces eu por iso yo aclaro, non é que eu dixera aquí. Pode seguir. Aquí eu non me caracteriza a nadie por decir mentiras. Eso para empezar. Levamos co campo de fútbol, non levamos un ano, levamos 4 anos co campo de fútbol. En 4 anos non fomos capaces de conseguir un financiamento para iso. E agora queremos seguir dándolle voltas á tortilla sin saber se nos van a aprobar o crédito IBUS ou non. Más? Non. Ben, votos a favor. Eu quería saber se podemos emendar a... Sí, por a nosa parte, sí. Sí, pois é moi fácil. Hai que pasar de... Sí, é moi fácil.
facemos un receso como outras ocasións para redactala ou... Sí, mellor sí, para saber xusto que se vai votar e que se vai poñer. Facemos un receso.